A bruxiña está enfadada, non sorríe, deixa máis. Pois non lle aproveita nada, irá molando os demais. Que son os miúdos para ti? Pois pasalo moi ben, cantando, bailando, vendo cantar, vendo bailar, pasalo moi ben vendo como fai Monse e Pablo todas esas trasnadas que están facendo todo o rato e pois pasalo ben. Tú ben? Incluso máis xente, así que todo agotado, toda a xente esperando para vernos brincar e vernos cantar en Sons Miúdos, así que vamos prepararnos para ter enerxía suficiente para toda esta xente para facer unha merenda musical estupenda. Anda! Que es? Sons Miúdos, un espectaculazo, é o que é. Estamos facendo un making of Sons Miúdos antes de empezar, yes. Un pouco de nervio aí antes de empezar, pero moi boa onda e... Bueno, hai de todo. Temos aquí... o mago Magín, sempre facendo falcatruadas e pasámoslo estupendamente. Fantástico. Isto é de Sons Miúdos, Miúdos leva o nome, pero isto é moi grande. Realmente é moi grande. A mesmo estou vendo o futuro. Vexo que vamos facer uns Sons Miúdos fantásticos esta tarde. Espera, vexo algo turbio. Non é a purpurina que non sube. Ah, sí, xa está. Vamos facer uns Sons Miúdos fantásticos pola tarde e vai sair ainda mellor que polo mañá. Sí, está escrito. Moita festa. Podesme facer miúdo, o sea, podesme realmente achicar que me vaya ata desaparecer. Xa non estamos, xa son miúdos, xa. Con esto, sin esto. Con eso, non? Sí. Sons Miúdos é a guinda do pastel da música infantil galega. Vide. Uns teñen piano, sofá, Vale, todo o luxo que te cagas e míranos que parecen os vestuarios del instituto. No, parece todo moi bo rollo, pero é mentira. Mentira. Chica que máis mola. Estamos facendo un vídeo de que hai detrás de Sons Miúdos. Contanos. Do backstage. Ai, que pesa. Podemos repetir por si acaso? Sí, e que digo mismo. Sons Miúdos é a guinda do pastel da música infantil galega. Aquí se xuntan pois as mellores figuras da música infantil galega e encima dun escenario fannos pasar un momento máxico. É para non perdelo. Vide a Sons Miúdos.